por que aínda o nacionalismo galego non abandonou de todo o discurso resistencialista para pasar a un discurso seduccionista da sociedade. Por que non o fixo e que deberíamos de facer para conseguir isto? Bueno, vamos a ver. Ti tes razón en que o tema do idioma, como gran parte dos temas, non solamente o do idioma, en sociedades non solamente a nosa, noutras tamén, pero outras non teñen o problema nacional que temos nós, e entón a cousa é menos grave, porque non están postas en entredito a súa existencia, senón está posto en entredito que modelo de xustiza hai. Pero aquí temos o modelo de xustiza e máis se vamos a existir nós ou non, como povo, que esa é unha gran diferencia fundamental. Bueno, entón, en todas estas sociedades, os temas conflitivos todos habitúa a haber sempre dous polos clarificados respecto del. E depois hai unha gran masa derivado das condicións de existencia, de como funcionan os medios de comunicación e de como é unha sociedade excesivamente estática, con moi pouco favorable a transformacións, e a falta de información correcta e veraz, e tamén a idea de que hai cousas, as cousas políticas mellor non meterse nelas, ou nas cousas conflictivas mellor non meterse nelas. Bueno, entón, os últimos dados que hai é que hai un porcentaxe de un 25%, que é moito, moi elevado, que ten o tema do idioma bastante claro no senso de dicir que queren ou maioritariamente galego ou só galego. E depois hai un sector algo menor, que está sobre o 20%, que quere o destroyer total, bueno, que consciente ou inconscientemente, vamos, porque aí hai de todo despois, hai persoas que son conscientes, outras que hai ignorancia e todos que queren só español ou español con galego, digamos, residual e de asignatura. E depois hai unha grande maioría que quere 50-50. Que somos? As dos cosas. O que vos dicía antes, a un galego cando lle colocan a pistola, que é galego ou español? Home, se o presionan moito acaba dicindo que é español, porque no fondo é o que lle parece que ten máis poder e que é o que ser algo, non? Bueno, entón iso é o que coloca o drama da sociedade galega. O drama da sociedade galega, e para unha alternativa nacionalista esa, é que hai hoxe por hoxe hai un 25% da poboación que pode acceder a unha alternativa nacionalista se é que se conxuran todas as cousas favorablemente nun momento determinado. Ese, digamos, é o que é naturalmente o potencial nacionalista neste momento. Non quere dicer que eso non poda cambiar e deba de cambiar. E é moito, é moito. Que acontece? Ti tes razón na medida en que dis, bueno, na medida en que o BNG non acalza o 25%, ten aí un problema de que algo non funciona, non? Bueno, eu digo, sí, algo non funciona, pero ti non xulgues eso solamente así simplemente. Ti xulgao tamén que eso de seducir. Claro, eu te fago a seguinte pregunta. O Partido Popular fai a avanzadilla terrible que fai contra a lingua. Grazas a que hai unha resposta social colectiva popular impresionante como non hai en ninguna parte do Estado español en termos cualitativos nin cuantitativos. Se houbera unha cousa así. Ni siquiera en Cataluña, en termos proporcionais. Bueno, porque hai un nacionalismo activo, amigo meu, eso non cae do ceo. Eu podo asegurar que incluso desde órbitas presuntamente nacionalistas intentouse que non houberan queremos galego, reventalo como fora. Claro, entón, se o xudgas así, ti tes que ver, bueno, efectivamente, que é seducir? Pois mire, usted, ante problemas como ese, o problema é como se dá a batalla o mellor posible. E a batalla se deu moi ben. A prova está que eles tendo tanto poder, tantos medios, tantas cousas, a batalla perderon tal como a tiñan plantexada, que era a exclusión do galego. Agora estamos no 50-50 xa. Eles mesmos, teóricamente, están no 50-50 xa. É dicir, non puderon aplicar o seu programa como tiñan pensado e pensaron que iba a ser todo monte ourego, que isto iba a ser facilísimo. Entón, oi, iso foi porque alguén plantexou as cousas ben, Claro, con eficacia e con arte. E iso non é alleo ao nacionalismo, porque estas cousas non caen do ceo. Unhas sociedades responden cando están articuladas. As respostas, por máis que vos digan a vos o contrario, non son nunca espontáneas. O que hai un potencial na sociedade, efectivamente, unha organización política quere mover unha sociedade, se a sociedade non ten ese potencial non a pode mover. Ahora,
se a sociedade ten o potencial e non hai quen organice, quen tire dela, tampouco se dá o fenómeno. E entón, bueno, eu penso que se proba algo. Despois, indo a un tema que no fondo pasa exactamente igual. Os temas das caixas de aforros. As caixas de aforros están a piques en menos de 2 meses de irse cada unha delas para fora. Unha con Caixa Madrid e outra con Caixa Astur. Bueno, o feito de que o PSOE xa evidenciou o que era prácticamente desde o comenzo. O PP estaba sentado na comodidade absoluta tamén de que isto era unha cuestión técnica e unha cuestión de solvencia, e que, por tanto, non había que meterse. Quen inviabilizou ese tipo de política? Nós. Ahora, claro, nós non temos tanto poder como para poder, con el PP en España, doblegar ao PP aquí, ir en contra do PSOE. É que é imposible. Claro, seducción, máis, imposible, práctica, imposible. E despois hai un problema, que é o problema mediático. Claro, ti dis que eu teño un papel moi relevante. Eu te podo asegurar que o único papel relevante que tuve foi 12 anos de diputado no Congreso e que deixo a opinión pública que xudgue cal foi o meu labor e o meu traballo. Ahora, se ti crees que unha organización como BNG, que é unha organización ultra plural, se move por personaxes caudillos, eso creerá o que te interese. Eu, desde logo, non, que teño que sufrir na miña carne o que é manter isto con unha mínima unidade. Entón, quero dizer, hai que xuzgar as cousas nos contextos en que se dan, e o nacionalismo en Galicia é unha cousa tremendamente agredida, sin medios de comunicación, sin banca detrás, sin caixa de aforros detrás, sin nada detrás, todo o contrario, con todos en contra. Entón, dime ti, a ver o que é aquí a política amável, porque, claro, ti podo te asegurar que non me verías nunca nos xornais se non é así. Aparte de que eu xesticule moito, é moi fácil collerme como un monstro, non? Quer dicir, mira, as sociedades son o que son, e nós non podemos inventar sociedades que non existen. E claro, as sociedades conflictivas, pois evidentemente teñen os seus problemas, o cal non obvia que ti podas cometer moitísimos errores, que se podan facer as cousas mellor, pero é un mérito moi grande ter a todo o nacionalismo operativo unido, eso non sabes o que costa. Non sabes o que costa. Podo respostar agora. Quero dicir, estou de acordo que hai un 25% potencialmente que se sinte identificado, comprometido, máis. O 75% restante da sociedade. A miña pregunta ia cara ao 75% restante da sociedade. É dicir, hai posibilidade... Por que non se fixo un intento pedagóxico ou se hai posibilidade de facelo para intentar introducir algún tipo de discurso entre... Pero vamos a ver, pero ti me recoñecerás que para facer un intento pedagóxico masivo, de influencia masiva, ou contas con medios de comunicación, ou é moi difícil. Pero que máis pedagóxico que conseguir que unha poboación que era carne de cañón para posicionala en contra abertamente dunha cousa maioritariamente non o conseguiran. Penso que iso é un éxito tremendo, e é un éxito que está en que afortunadamente a sociedade galega, a pesar de do que nós pensemos, cando se lle pon no disparadeiro, a forma de poñela foi tan agresiva e tan absolutamente absurda que posibilitou que moita xente polo menos diga eu aí non me meto. E era a xente que eles pensaban que iban levar as masas. Mira, eu estuve aquí, non sei se foi neste lugar ou en donde, logo foi por Vigo ou en Pontevedra. Eu dixen, hai xa máis de 2 anos, cando empezou dunha maneira moi agresiva o lío,